hoxe entereime de que últimamente están aumentando moito as depresións pós-parto en homes. Eu pregúntome, para ter unha depresión pós-parto non sería necesario primeiro vivir un parto? No, porque si esto está pasando despois de que a crianza cumple un ano, o sea, despois do cumpleanos, igual é unha depresión pós-cumpleanos, non? É dicir, que é o que causou esa depresión? Ver como outra persona paire, que non se adapta a ese primeiro ano de vida, porque todo sería depresión pós-paternidade. Que eu non digo que a xente este deprimida, eu non, xa non me quero meter en tantas funduras, xa non me quero meter en tanto. Se o especialista di que é depresión, eu, bueno, voulle comprar, pero será pós-paternidade, non pós-parto, porque o home non paire, diga o que diga quen queira, non? Bueno, non sei a donde vamos a chegar. A ver se vai ser que os que estades levando moi lonxe isto da igualdade iderse los homes, que tan iguales queredes ser, que agora xa tedes estas nosas patologías. Que é lo siguiente? Ides ter a regla, ides ter dolores de regla, ides pedir a baixa por dolores de regla. Que regla daba yo no lomo algún, hombre? Ides vos queixar que tendes máis bigote que antes e que vos salen pelos por aquí pola queixada. O que vos dan sofocos e sudores nocturnos. Sei que xa dixía outro, e ides a parvear con tanta igualdade. Xa non digo máis, que vaya ben que vos